Que tal? Como están? Moi boas noites. Comeza aquí en Santiago Televisión a nosa programación especial de cara aos vindeiros comicios do 22 de maio. Comezan as entrevistas aos candidatos. Un espazo de media hora de duración co que queremos que coñezan os programas e as propostas de cada partido e tamén os seus cabezas de lista, os seus candidatos. Un espazo que hoxe inauguramos con candidato á alcaldía do Bloque Nacionalista Galego, con Rubén Cela. Rubén, moi boas tardes, moi boas noites, mellor dito. Moi boa noite. Benvido a Santiago Televisión. En primeiro termo, en termos xerais, como cree vostede que está marchando esta campaña electoral para que xa queda moi pouquiño, non, para pechar as súas portas 2 días? Pois a verdade é que ben, nos desde logo plantexamos unha campaña electoral desde o principio moi participativa, moi austera en medios, pero desde logo moi rica en contacto coa veciñanza. Estamos facendo pois máis de 40 mítines, máis os actos sectoriais de presentación de diferentes partes do noso programa de goberno, e a verdade é que están resultando moi ben a nivel de xente, moi ben a nivel de ánimo e moi ben a nivel de receptividade e resposta ás nosas propostas. De que xeito describiría a súa candidatura, a candidatura do BNG en Compostela? Bueno, eu creo que é unha candidatura que compaxina dúas cousas que son moi importantes, non? Experiencia e renovación empezando polo propio cabeza de lista, pero por outras persoas da candidatura, e a experiencia de persoas como Elvira Cienfuegos ou como Olga Pedreira, que teñen unha trayectoria de moitos anos, de moito e moi bo traballo por esta cidade desde o Concello. Eu creo que é unha candidatura que compaxina tamén experiencia política, pero experiencia tamén no plano técnico e de xestión, e sobre todo unha candidatura con moita ilusión, con moitas ganas de que esta cidade non se estanque, que non dé pasos para atrás, que poida seguir avanzando e que desde logo vai seguir traballando como traballamos todos estes anos, con honradez, con transparencia, con honestidade, con moito esforzo, con moito rigor e sempre ao servicio dos veciños e das vecinas. Rubén, se tivera que destacar unha, cal sería a proposta estrela do Bloque Nacionalista Galego pros vindeiros 4 anos? Eu creo que non é esta unha campaña de moitas propostas estrelas, non precisamente polo contexto no que vivimos. Desde logo, para nós, a prioridade, sin lugar a dúbidas, ten que ser a creación de emprego. Os concellos teñen unhas competencias moi limitadas en materia de políticas activas de emprego, e además unha limitación orzamentaria evidente, pero hoxe Santiago ten máis de 8.000 desempregados e desempregadas, moita xente que non ten non só salario, sino moita xente que non ten dereito a ningún tipo de prestación, moitos fogares onde non entra ningún euro ao final de mes, e esa ten que ser a prioridade. Evidentemente nos preocupan outras cousas como o tráfico, como o aparcamento e demais, pero sin lugar a dúbidas non a prioridade, sino a absoluta obsesión do Bloque Nacionalista Galego ten que ser crear emprego e situar a Santiago mellor no final da crise económica. Decía vostede, hai uns intres que a súa era unha campaña de renovación que combina experiencia e renovación. A súa foi tamén unha precampaña de presentación tras a chegada á política local. Cumpriu Rubén Cela cos seus obxectivos? Estivo presente en todos aqueles lugares nos que puido ou quixo estar? Sempre se pode estar en máis, pero estamos satisfeitos, porque sabíamos que a aposta que fixo BNG era arriscada, quer dicir, partes dos niveis de coñecemento que son relativamente baixos, e, por tanto, hai que facer un esforzo extra a respecto dos outros candidatos para darse a coñecer ao conxunto dos cidadáns. Evidentemente, a xente antes de votar quere coñecer non só as siglas que teñen un aval de 12 anos detrás de sí, pero tamén as persoas que van a representar a esas siglas. Nos o fixemos con moito esforzo, con moito pateo polos barrios, polas parroquias, coas entidades, quedaron prácticamente entidades veciñais, culturais, deportivas, empresariais, de comerciantes, coas que non faláramos, coas que non contrastáramos as nosas propostas, as súas opinións, e nese sentido creo que fixemos un traballo moi bo que nos sitúa nunha situación competitiva. Evidentemente non chegamos aos niveis de coñecemento de xente que leva toda a vida, pero para nós é importante. É importante renovar, porque tamén estamos convencidos de que ou as organizacións políticas se renovan a sí mesmo ou as acaba renovando a sociedade, que está ben que as institucións tamén sairen, que entren aires novos e persoas con ilusión, con ganas, e que quiten rutinas e inercias do pasado. Que agarda o Bloque Nacionalista Galego e Rubén Cela como candidato á alcaldía destes comicios do 22 de maio en Santiago de Compostela? Bueno, o que agardamos é que, en primeiro lugar, que a cidadanía vote, que participe, porque eu creo que en democracia son dos termómetros evidentes de como están funcionando as cousas, que a xente non se sinta alonxada dos seus representantes, porque ao fin e ao cabo o domingo van a decidir que modelo de Santiago, que modelo de sociedade vamos a ter na cidade e no conxunto do Concello para os próximos 4 anos. Entón, en primeiro lugar, por suposto, que a xente participe e que fale co seu voto. E, en segundo lugar, que a cidade non retroceda. Eu creo que ahora mesmo un goberno do Partido Popular
sería un retroceso moi importante para a cidade. Construir é moi difícil, destruir é moi fácil, e eu creo que non se pode destruir o que se construiu, que costou tanto traballo, tanto esforzo durante estes 12 anos. Eu creo que Santiago mellorou moito nesta última década, que calquera veciño ou veciña que se dé un paseo pola cidade verá que se mellorou moito en infraestructuras, en equipamentos, en calidad de vida, en urbanización, en medio ambiente, en cultura, e en moitas desas cousas está pegada do Bloque Nacionalista Galego. Nós estamos convencidos de que esta cidade mellora canto máis BNG hai no Concello, e, por tanto, agardo que haxa moitos veciños e veciñas que depositen novamente a súa confianza en nós, e xente que non votou, que vota por primeira vez, ou que está desencantado con outra opción política, que nos dé, nunca mellor dito, un voto de confianza. Por eso ia preguntar, non, estes últimos días estamos vendo movimentos da mocidade, pedindo que outra democracia posible. Que mensaxe enviaría vostede como candidato a alcaldía do BNG? Se sente que está, de algún xeito, desencantada coa política na actualidade? Eu creo que é normalísimo que estén desencantados, non? Desde logo, en moitísimas cousas tamén o estou, non? Como non se vai estar desencantado, que con unha retaíla permanente de casos de corrupción, de uso indebido dos cargos públicos, como non se vai estar desencantado con unhas políticas de dereitas de todas as opcións políticas maioritarias, sexa o PP ou sexa o Partido Socialista, con unha política que nos levou a unha reforma das pensións que nos vai facer traballar máis anos, cobrar menos pensión, dificultar máis a incorporación da xente nova ao mercado laboral, a reducción dos dereitos laborais, dos salarios públicos, o proceso de privatización igual incluso de servicios públicos como a sanidade. Como non vai estar moita xente desencantada? Ahora, eu o que teño que dicir é que a forma de amosar ese desencanto, en primeiro lugar, é indignándose, por suposto, non? Pero a indignación é unha condición necesaria, pero non suficiente. Hai que indignarse, pero tamén hai que indignarse o domingo, e a forma de indignarse é rebelándose co seu voto e non dando o seu voto ás forzas políticas que lles fallaron. Nós, desde logo, creemos que hai alternativa, afortunadamente, en Galiza, porque non é isto un sistema político a dous. Afortunadamente, aquí non existe un bipartidismo perfecto, e existe alternativas como o Bloque Nacionalista Galego, como unha organización con compromiso, unha organización de principios e de valores, e nos que os veciños e as veciñas saben que poden confiar. E tralo 22 de maio, se os resultados así o requiren, estaría o BNG disposto a volver a asinar un bipartito? Bueno, creo que é moi cedo, non, para falar diso. Creo que a partir do luns, veremos que o que primeiro ten que falar a cidadanía, que quen o ten que facer, non? En calquera caso, eu creo que todas as opcións son lexítimas. Eu creo que o que non é correcto é a mensaxe que intenta trasladar sistemáticamente o Partido Popular de que non goberna a lista máis votada, é unha cousa casi que antidemocrática, non? Porque non é así. Este non é un sistema presidencialista. En Alemania levan gobernando toda a vida gobernos de coalición, socialdemócratas, con demócratas cristianos, con liberais, etc. Pero eu creo que o que votan os cidadáns son os seus representantes nos concellos. Os cidadáns son maiores de idade, saben perfectamente o que votan e as consecuencias que teñen os seus votos, e a partir do luns nos teremos que administrar a mensaxe que nos manden os cidadáns, non? De chegar a ese goberno local, o vindeiro 22 de maio, habría algunha concellería que lle gustaría xestionar o Bloque Nacionalista Galego que non o fixera todo agora? Sabemos que é cedo, non, para falar de todos estes asuntos? Pois eu creo que sí, que é cedo. En calquera caso, nos sentímonos moi a gustos coas áreas que levamos ata agora, porque creemos que honestamente melloraron todas moito, non? E aparte, todos os estudos demoscópicos o que apuntan é que precisamente as áreas que mellor valora a cidadanía son as gestionadas polo BNG, tanto a política medioambiental, a política cultural, a política de casco histórico e rehabilitación, ou a política de comercio e promoción económica e turismo, non? Por lo tanto, nos desde logo moi orgullosos do traballo realizado, e no futuro xa veremos, porque, como te decía antes, primeiro teñen que falar os cidadáns, despois falaremos nós. Vostede acaba de desembarcar, como decíamos, na política local, pero non estivo no actual goberno, pero como membro do BNG e facendo un poquinho de autocrítica, que cree que cousas se puderon mellorar ou facer un pouco mellor destes últimos 4 anos? Creo que se puderon facer mellor moitísimas cousas, non? O Bloque Nacionalista Galego non é unha organización perfecta, nin o pretende ser, non? Quer dizer, somos unha organización composta por persoas, e como todas as persoas, nos equivocamos un millón de veces todos os días, non? O importante é que nós temos unha vocación permanente de mellorar, non? De corrixir e de facer tamén autocrítica. Nós non temos ningún problema en falar, dialogar cos veciños, e cando facemos cousas mal, recoñecelo e incluso reconducilas, non? Eu creo que o resultado neto é positivo, e a xente, ademais, así o valora. Si tivera que quedarme con algo que temos que facer mellor, posiblemente sexa eso, non? Que moitas veces as nosas áreas son as máis valoradas, pero moitas veces os veciños ou as veciñas non sempre as identifican con nós, non? E, por tanto, eso eu creo que está moi ben traballar,
pero que tamén é bo que cando a xente ten que decidir, que saiba ben quen fixo ese traballo. Todos os políticos e tamén a cidadanía insisten que a situación económica é moi delicada. Nos últimos anos tamén o será seguramente nos próximos. Agardamos que mellore e sabemos que haberá recortes nos orzamentos. Que cree Rubén Cela en que aspectos se deberían recortar esos orzamentos no Concello de Santiago e en que outros aspectos non se deberían tocar, é dicir, deberían continuar como na actualidade? Bueno, eu creo que hai que seguir ca liña que levamos até agora, non? O orzamento deste ano do Concello de Santiago é aproximadamente de 95 millóns de euros, xa se reduciu sustancialmente a respecto ao do exercicio pasado e posiblemente, como ben decías ti, no futuro teñamos novos recortes. En calquera caso, o fundamental é que eses recortes non afecten nin as políticas sociais de protección social, nin as políticas de investimentos produtivos que poden xerar a súa vez riqueza. E iso foi o compromiso fundamental do Bloque Nacionalista Galego, que non se fixeran recortes naqueles aspectos que teñen que ver máis coa protección social. Como te dicía antes, hai moita xente que o está pasando mal e é fundamental que a crise non sexa unha excusa permanente, unha coartada para facer recortes nas conquistas sociais dos últimos anos. Por lo tanto, non se pode recortar en escolas infantís, non se pode recortar en educación, non se pode recortar en sanidade, non se pode recortar nas políticas asistenciais para a xente que ten menos entre os que menos teñen. E, desde logo, non se pode recortar nas políticas activas de emprego e nas políticas que nos poden servir para reactivar a economía e que Santiago se siga consolidando como a terceira área industrial e comercial deste país, que é o camiño que ten que seguir. E xa mirando cara ao futuro, cal é ou cal vai a ser a postura do BNG respecto a grandes infraestructuras, caso da Cidade da Cultura, Estación Intermodal do AVE, Aeroporto de Lavacolla? Son moitas, non? Con respecto ao aeroporto, está moi claro, non sempre defendimos a centralidade do aeroporto de Lavacolla, non porque o defendamos nós, sino porque xa o é, e aparte é unha cuestión de sentido común. Nós creemos que temos agora un moi bo continente que multiplica por 4, por 5 o anterior terminal e que nos vai posibilitar pasar dos 2,1 millóns de pasaxeiros que tivo Lavacolla no pasado exercicio a máis de 4 millóns no horizonte de 2020 se as cousas se fan ben. Por lo tanto, o noso objetivo fundamental é que agora que hai continente, por suposto que xa contido. Nos temos un exemplo neste primeiro trimestre, xaneiro, febreiro, marzo, do que non pode volver a pasar, e é que por primeira vez en 30 anos Lavacolla non tivo ninguna conexión internacional. Por lo tanto, hai que ir a unha política de coordinación co resto dos aeroportos, de especialización, pero sobre todo nos preocupa a conectividade do aeroporto de Lavacolla ca cidade, que se asenten novas liñas, que poida haber liñas estables, ese metro lixeiro, etc. Con respecto á P9, ese desdobramento vai ser moi importante para ter unha circunvalación, un gran periférico que a cidade precisa, pero tamén esas saídas no polígono norte, na Xionlla, na Cidade da Cultura, e con respecto ao intermodal, que sexa unha estación de primeira, ten que confluir o tren de alta velocidade, o tren convencional, os buses metropolitanos, o bus urbano, e, polo tanto, ten que ser un centro neurálxico das comunicacións en Santiago. Imos a facer un alto na política nesta entrevista co candidato a alcaldía do Bloque Nacionalista Galego para coñecer un poquinho máis a súa personalidade. 5 preguntas rápidas, Rubén. A ver, a primeira, lugar favorito de Santiago de Compostela? Lugar favorito, a Praza da Quintana. Comida favorita de Rubén Cela? O polvo a feira. Grupo de música favorito? Moi difícil. Mira, galego, Berrogueto, que ademais é a sintonía do Bloque Nacionalista Galego, pero, un grupo que sempre me gustou moito de sempre é Pearl Jam. Un soño por cumplir? Un soño por cumplir que volva a ver, despois de Ánxel Casal, que foi fusilado no ano 36, un alcalde nacionalista en Santiago. Un desexo para Santiago? Que mellora a situación económica e que as máis de 8.000 persoas que están en situación de desemprego atopen traballo. Moitas grazas, Rubén, xa rematamos estas breves preguntas e voltamos un pouco á política. Poñámonos no día 23 de maio. Onde estará Rubén Cela e que percepcións vai a ter Rubén Cela nese día 23? Pois Rubén Cela estará onde queiran que estén os veciños e as veciñas de Santiago. En calquera caso, se xa no goberno ou na oposición, Rubén Cela o día 23 vai estar ao servizo de facer de Santiago unha cidade mellor para traballar e unha cidade mellor para vivir, que é o que nos debería preocupar a todos, e o faremos sempre con honestidade, con traballo, con rigor e ao servicio de Santiago. Bueno, como decíamos, estamos xa no final da campaña. Vostede estivo estes 15 días presentando todas as súas propostas aos veciños e nós tamén queremos que sexan os propios veciños os que lles fagan preguntas aos candidatos ou calquer cuestión ou calquera dúbida que teñan. Vamos a escoitar a primeira veciña que nos facía unha pregunta relacionada coa educación.
Bueno, pues la pregunta que le haría es cuándo va a mirar por los centros de educación, que mucha falta hacen, sobre todo a nivel de obras, de arreglos. Bueno, Rubén, propostas en materia de educación? Pois, en materia de educación, eu creo que hai tres cousas diferentes. Por unha parte, o que é a educación ata de 0 a 3 anos, todo o tema das guarderías, non? Cando chegamos nós ao goberno no ano 99, só había 2 guarderías públicas en Santiago, hoxe temos a mellor ratio das 7 cidades galegas, estáse construindo unha nova en Meixón Frío e nós temos o compromiso de construir outras no Castiñeiriño e noutras zonas de expansión da cidade. Despois, con respecto ao que di a señora, pois certamente, non? O Concello, das poucas competencias que ten en materia de educación, é precisamente eses pequenos arranxos, non? Dos centros educativos, que desde logo hai moitísimas necesidades, non? Tamén hai moitas necesidades a respecto de comedores escolares, de servizos complementarios como madrugadores ou oferta complementaria, non? Pero o Bloque Nacionalista Galego tamén lle preocupa moito, e así o viñemos demostrando estes últimos meses, a educación non obrigatoria, non? Todo o que ten que ser o futuro da Escola Oficial de Idiomas e ese novo edificio, a ampliación do Conservatorio de Música ou a homologación dos títulos do Centro Superior de Hostelería, non? Imos escoitar unha segunda pregunta que nos chega tamén dende as rúas de Santiago de Compostela. Pues qué beneficios darían a la ciudad y si pensarían en propuestas para la gente joven. Aí temos a pregunta que farían dentro do Bloque Nacionalista Galego pola xuventude de Santiago. Bueno, está ben, non? Porque ademais fun director xeral de Xuventude na Xunta e é algo que coñezo pois moi de preto. Eu creo que o fundamental que hai que facer para a xente nova, máis alá de cousas puntuais que se poden facer sempre de ocio alternativo, desde unha perspectiva cultural, etc. Eu creo que o fundamental é política de emprego e política de vivenda. O que ten que ter a xente nova é posto de traballo, non? O que non pode ser é que enchemos a boca todos os días dicindo que esta xeración de rapaces e rapazas mellor formada que foi a universidade, que foi a ciclos de FP, que está moi preparada e a única solución que se dá é a mesma que lle deron ao meu pai, que coller as maletas e marchar para Alemania, non? Eso non pode ser. Entón, primeiro, postos de traballo e, en segundo, vivenda protexida, vivenda de protección pública, prezos tasados, para que esta xente nova que empeza co tema máis difícil se poida emancipar e poida acceder a un piso en condicións mínimamente dignas, non? Pois imos xa escoitar unha última cuestión que nos chega dende a rúa. ¿Cómo harían para que la ciudad sea un jardín? Unha pregunta moi curiosa. Esa estaría ben para Elvira, non? Eu creo que en grande medida xa o é, non? De feito, Santiago é unha das cidades de todo o Estado español con maior número de zonas verdes por habitante, e ademais se fan con, eu creo que moi bo criterio. Acabase de recuperar un espacio como a Selva Negra para o conxunto das veciñas e as veciñas. Eu creo que hai retos do futuro moi importantes, como o Plan Especial das Brañas do Sar, que ten que convertir esas brañas no pulmón verde do centro de Santiago, pero que desde logo que se fixo moitísimo nestes anos, que se fixo moi ben e que hai que seguir avanzando niso, non? Hoxe un dos signos de identidade de Santiago, xunto co seu patrimonio histórico e cultural, sin lugar a dúbidas, é o seu patrimonio ambiental. Hai que seguir traballando nesa recuperación dos ríos, no seu saneamento, por suposto, nesa estación depuradora da Silbouta que é inaprazable, pero, sobre todo, aquí a compañeira Elvira, que seguro que o seguirá facendo moi ben, fixe un traballo absolutamente excepcional, non? Non collemos unha destas preguntas da rúa, pero son moitos tamén os que lle preguntaban os nosos candidatos por solucións ao tráfico na capital galega, Rubén. Evidentemente, non? Porque é unha das principais preocupacións dos veciños e unha das principais preocupacións do BNG, non? O BNG nunca desenvolveu a área de mobilidade, de tráfico, pero desde logo para nos é moi importante. Eu creo que o fundamental é que se aborde isto desde unha perspectiva comarcal, que nos sentemos na mesma mesa Xunta, Concello de Santiago e os concellos limítrofes. Hai que pensar que todos os días por Santiago circulan máis de 100.000 vehículos e 3 de cada 4 deses vehículos veñen dos concellos limítrofes, das áreas periféricas de Santiago. Por lo tanto, hai que abordalo desde unha perspectiva comarcal e sempre apostando pola mellora do transporte público. Ou melloramos o transporte público ou non se pode abordar este problema. Entón, hai que mellorar a conectividade con barrios e parroquias, as frecuencias, os tempos. A xente cando colle un bus ten que saber que vai chegar a súa hora ao posto de traballo ou a deixar os fillos ou as fillas na escola, non? É unha cuestión tamén pendente. Que facer co problema da vivenda en Compostela? Pois eu creo que o que hai que facer é o que viñemos facendo nos últimos anos, non? Na época de Xardo Estévez se acumulou un problema por unha política errática no apoio á vivenda de protección pública, que moitísima xente marchou para Milladoiro, para Sigüeiro, para Bertamiráns, para outros sitios, na busca dunha vivenda que non podía topar, non? Entón eu creo que a vivenda ten que ser un dereito fundamental para as persoas, non ten que ser un negocio para especuladores. Hoxe está máis garantido o dereito dos bancos en desaloxar
a unha familia que non puido pagar ahora a hipoteca que o dereito dos veciños e veciñas a acceder a unha vivenda. Entón, para nós hai tres elementos que son fundamentais. Vivenda de protección pública e precios tasados. Hoxe en Santiago, o 70% do que se está construindo está xa suxeito a algún réxime de protección pública, eso sería impensable hai 10 anos e non ten parangón en ninguna cidade galega. No último período construíronse 3.800 vivendas de protección pública, que son moitísimas, e eu creo que tamén é fundamental a política de fomento do alugueiro. Hoxe en Santiago hai máis de 7.000 pisos que están baleiros. Antes de pensar en grandes áreas de construción de novas vivendas, hai que pensar en como mobilizar esa bolsa de vivendas que está ahora mismo baleira, e tamén a rehabilitación, non só no casco histórico, sino como estamos facendo ahora mismo en zonas, en barrios periféricos, como na área de rehabilitación de Vista Alegre, como faremos en Pontepedriña, ou na área do Camiño de Santiago, recuperando pisos dos anos 60, 70, sin ascensor, con problemas de humidades, e iso sirve para que pisos que antes eran máis difíciles de alugar ou de vender, ahora sí sea mellor, e que aparte se revaloricen zonas da cidade. Falamos agora do rural na capital galega. De que xeito está presente estas zonas de Santiago no programa do BNG? Pois moi presentes, non? É evidente que o diferencial entre o rural e o centro da cidade non se vai a corrixir nin en 4, nin en 8 anos, nin hai unha variña máxica que solucione iso, entre outras cousas porque o problema é moi complexo. Hai que pensar que Santiago é un concello grandísimo, a diferencia de Coruña ou Ferrol, que son concellos máis pequenos e moi compactos, moi urbans. Santiago prácticamente todo rural, ainda que moita xente teña outra idea. Son 224 km cuadrados e nas máis de 20 parroquias que ten Santiago hai máis de 200 núcleos de poboación. Por lo tanto, achegar servicios é moi difícil. Outro día nun meeting un veciño decíame que non se lle rozara ali a pista ao lado da casa. Eu dicía, mire, hai 1.200 km de pistas en Santiago, se as poñemos en liña recta, pasamos Barcelona, entón é moi difícil achegar servicios básicos como saneamento, como abastecemento, como alumeado, como asfaltado de pistas, como transporte público. En calquera caso, creo que se fixo un esforzo inxente nos últimos anos. Moitas veces non se ve, precisamente porque vai por debaixo de terra, pero eu creo que é no camiño que hai que traballar. Igual que fixemos en cultura, co achegamento cunha rede de 40 centros socioculturais, que non hai ninguna cidade de menos de 100.000 habitantes e que permite precisamente que a cultura non este só no centro, sino que chega a barrios e parroquias. Facía vostede referencia á cultura, foi unha área que xestionou o BNG nos últimos anos. Que espazo terá ou vai ter tamén no programa dos vindeiros 4 anos? Un espacio fundamental, quero dicir, Santiago foi e ten que seguir sendo unha capital cultural, con independencia do Gallás. Santiago sempre foi unha capital cultural moito antes de que chegara a primeira grúa a cidade da cultura, e eu creo que se por algo se caracterizou é por unha cultura moi achegada a xente, moi aberta ao mundo, pero tamén centrada en Santiago e na cultura e na lingua galega. Pero, sobre todo, eu creo que se hai un elemento diferencial é que soubo compaxinar o que é a cultura de élite, por decirlo así, coa cultura para todos os públicos. En Santiago podemos escutar a Real Filarmonía, pero podemos ir a ver unha sesión de monicreques a Figueiras ou a calquera parroquia do rural. E iso é moi importante para todos os públicos, os máis pequeniños, os adultos, os maiores, e compaxinando que son ciclos moi consolidados, como Cine Europa, como Curtocircuito, como Sons da Diversidade, como o Festival dos Abrazos, con iniciativas puntuais, con apoio á iniciativa cultural das propias asociacións, que é moita e moi importante en Santiago. Por lo tanto, eu creo que eses son os vectores fundamentais: democratización do acceso á cultura, apoio e fomento da cultura compostelana e galega, e, por suposto, un dos retos do futuro ten que ser que esa cidade da cultura non viva de costas, a cidade que este mellor conectada no plano físico e no plano metafísico, por decir algún xeito, que non entre en duplicidades co que xa se programa na cidade e que tampouco se desviste un santo para vestir outro, que non se vai a levar programación de Santiago para o Gallás. Rubén, neste meu último minuto de entrevista, con que mensaxe lle gustaría pechar este encontro, estes 25 minutos aquí en Santiago TV? Pois eu creo que a única mensaxe posible que a xente o domingo vai a votar, que o faga libremente e en conciencia, e cando o faga que pense cal é a mellor opción política para o seu futuro e para o futuro da cidade, que nós honestamente creemos que o Bloque Nacionalista Galego, que non lles vamos a fallar e que depositen a súa confianza novamente en nós, porque será o mellor para Santiago. Con esta mesa se quedamos. Rubén Cela, candidato á alcaldía do Bloque Nacionalista Galego, moitísimas grazas por estar connosco neste Santiago TV. Moi boas noites. Moi boas noites e moitas grazas a vos. Moitísimas grazas. Despedímonos de todos vostedes. Moitísimas grazas pola súa compañía e lembren que nos voltamos con este programa especial de entrevistas aos candidatos
Mañá estará conosco o candidato a alcaldía do Partido Socialista, don Xosé Sánchez Bugallo. A tanto, se son moi felices. Boas noites.